O Papa visitará España este ano previsiblemente en xuño. O Vaticano estaría ultimando os detalles desta viaxe que incluiría Madrid e Barcelona e cobra forza tamén a posibilidade de que León XIV veña a Galicia, a Santiago. A próxima semana haberá unha reunión para perfilar os detalles da visita. Unhas bengalas colocadas en botellas de champaña e que se achegaron demasiado ao teito serían as que provocaron un incendio mortal no bar da estación de esquí de Suiza. A cifra de feridos elevase a 119. Algúns foron derivados a outros países. Os donos do bar xa foron interrogados. Mide 50 micrometros, ou o que é o mesmo, o tamaño dunha célula. Falámoslles da aldea de Nadal máis pequena do mundo. Encóntrase en Vilagarcía e para vela é imprescindible un microscopio, unha creación minúscula con alma galega que agocha unha gran mensaxe. Boas noites. A viaxe do Papa León XIV a España toma forma, todo apunta a que estará en xuño en Barcelona, coincidindo co remate da Torre de Xesús da Sagrada Familia. Ademais, está previsto que viaxe por outras cidades, e entre elas podería estar Santiago de Compostela. Xan Paulo II e Bieito XVI visitaron Galicia nos anos 1982 e 2010. Arredor do 10 de xuño, esa é a data que se baralla para que será a primeira visita a España do Papa León XIV. Esa é a data en que se conmemora o centenario da morte de Gaudí e é que unha das cidades que está na xenda é Barcelona, que afronta este 2026 como un ano clave para un dos seus monumentos máis emblemáticos. A Sagrada Familia verá por fin finalizada a súa torre máis alta, a de Xesús, a que a converterá na igrexa máis alta do mundo. Pero non será a única cidade que visite. Está previsto que Madrid e Santiago formen parte tamén do itinerario. A mí me gustaría, incluso lo he hablado con el arzobispo. A falta de confirmación oficial, as conversas co arcebispado van polo bo camiño. Non será por falta de invitacións dende o mesmo momento da súa proclamación. El Papa no tendría excusa para no venir, es el gran centro de peregrinación de la cristiandad. 18 de maio, misa da súa proclamación. Nese acto foron os propios reis que lle fixeron a petición en persoa. A engranaxe empezou a funcionar. Nos han contado que le han invitado a España. Invitaciones non faltan, vamos a verlas. Invitacións non faltan, imos ver as datas. Así respondía o Papa o pasado 28 de novembro a bordo do avión que o levaba a Turquía na súa primeira viaxe apostólica que realizou fora de Italia. Quizás un poquito un tramo del Camino de Santiago, ¿te gustaría? Hice una vez. Confirmou que fixera un tramo do camiño, pero en coche. Agora queda que o faga camiñando como un peregrino máis. Así o agardan dende o Arcebispado de Santiago. Optimismo non falta, e mesmo non renuncian que o pontífice regresa a Compostela no 2027, coincidindo co Ano Santo. No plano político, o ano comeza como rematou o anterior, con denuncias por acoso no seo do PSOE e a evidencia da frágil situación que o goberno ten no Congreso. Centrados en gobernar e en facer política, asegura Pachi López para a inmensa maioría dos españois. Un PSOE que arroupa o presidente do goberno en busca dos apoios necesarios para afrontar o que queda de legislatura. Un partido socialista que apoya a este gobierno, que busca los apoyos necesarios, dialogando con fuerzas políticas diferentes para sacar las cosas adelante en el Congreso de los Diputados y para dar una alternativa a los problemas que tiene la gente. Uns apoios que cada vez custan máis conseguir e un ano por diante cunha axenda xudicial pro entorno de Sánchez que Núñez Feijóo augura será todavía más dura de lo que ya conocemos, que no es poco. Así que, entre unha cousa e outra, o líder da oposición ve probable un adianto electoral. El presidente Sánchez ha perdido el control de la legislatura hace tiempo, nunca lo ha tenido desde la investidura y ahora menos. Es probable, yo diría que es muy posible, que en el año 26 Sánchez no pueda aguantar en el gobierno. Ao mesmo tempo, coñecía esa denuncia por acoso laboral dunha militante do PSOE extremeño contra José Luis Quintana, delegado do goberno en Extremadura e moi próximo a Pedro Sánchez. Tanto Quintana como o partido nesa comunidade negan as acusacións. Noutro caso, este de acoso sexual, o alcalde de Almusafes, Valencia, Toni González, asegura que presentará probas testificais e actas notariais que acreditan que as acusacións contra el son falsas. Alberto Núñez Feijóo entregoulle este venres á xuíza as súas mensaxes con Carlos Mazón o día da traxedia da Dina. Nestes textos interésase polo número de vítimas e desaparecidos e recomenda a Mazón coordinarse con alcaldes e deputación e liderar a comunicación sobre o que ia acontecendo. Desde o Partido Popular din que fronte á desinformación do Goberno Central ao inicio da Dina, Feijóo puxos en contacto co daquela presidente da Generalitat para coñecer de primeira man cal era a situación.
Galicia vive neste ano a maior suba de toda España das peaxes da autoestrada estatal. Circular pola AP9 xa nos resulta case un 5% máis caro. Dende o Goberno galego creen que se trata dunha decisión política que contrasta ca que tomou a Xunta, que volveu conxelar as peaxes das súas autoestradas autonómicas. Está claro que a Xunta de Galicia, como xa dixen, ten unhas prioridades, as persoas e intentar que o impacto da inflación sea o menor posible, e por outra parte, pois o goberno Sánchez, que o que fai en Galicia pois é darnos un regalo absolutamente envenenado. Nos traen os Reyes Magos, pois nos traen unha subida do peaxe, a maior subida do peaxe do conxunto de España. Nazaret Cendán será a nova deputada do PPDG no Parlamento de Galicia en sustitución de Etel Vázquez. Tomará posesión no próximo pleno. Cendán traballaba actualmente no gabinete da Consellería de Pesca e foi concelleira na cidade da Coruña entre 2019 e 2023. Etel Vázquez anunciou este luns a súa renuncia por motivos persoais á acta de deputada e o posto de secretaria na mesa do Parlamento galego. Tras as protestas dos veciños da comarca, a Gudiña vai recuperar a parada de tren á primeira hora da mañá que os conectaba ca Meseta. O ministro de Transportes explicou que o farán grazas á nova conexión con Lugo a través dun Albia, en lugar de empregar as liñas que ian de Vigo ou a Coruña. Óscar Puente asegurou que neste inicio de ano anunciarán a data na que se recuperará esa frecuencia. Es aprovechar la comunicación que vamos ya a abrir con Lugo a primera hora de la mañana y hacer parada en Agudiña y en Sanabria con un Albia de alta velocidad. Eso no sabemos si nos va a llevar a mover una de las frecuencias que tenemos a mitad de mañana o nos va a permitir añadir una. Depende mucho del material rodante disponible, ¿no? En Xinzo de Limia, máis de 50 tractores concentráronse na zona do Toural nunha nova protesta polos recortes nas axudas da política agraria común europea e polo acordo de libre comercio que negocian Bruxelas e Mercosur. Piden mellores condicións para os traballadores do sector primario. A mobilización súmase ás protestas celebradas en Ourense e a súa contorna nos últimos días. Alugar unha vivenda en Galicia é hoxe un 6% máis caro que hai un ano. O portal inmobiliario Idealista publicou o seu informe anual sobre a situación do alugueiro. Patricia, que datos deixa ese informe? Pois que alugar unha vivenda é hoxe máis caro que hai un ano en todas as cidades galegas. As rentas do alugueiro medraron de media un 6,2% no conxunto de Galicia, pero se imos o detalle, en Pontevedra, por exemplo, foi onde máis medraron un 12,5%, seguido de Vigo, donde os alugueiros subiron un 9%. De feito, Vigo é agora mesmo a cidade co parque de vivendas de alugueiro máis caras de toda Galicia. Aínda que tamén medraron por riba da media Ourense e Lugo, onde creceron alrededor dun 8% os alugueiros, seguen sendo as cidades galegas cos alugueiros máis económicos. A Asociación Nacional de Comerciantes de Vehículos tamén fai balance do ano. As matriculacións de turismos creceron preto dun 13% a nivel nacional. Concretamente, rexistráronse case 1.150.000 vehículos, a cifra máis elevada dende o ano 2019. Entre eles, máis dun 50% das vendas corresponden a automóviles híbridos e híbridos enchufables, mentres os vehículos de combustión continúan nunha tendencia á baixa e representan apenas un 33% do mercado. A Fiscalía Suíza traballa ca hipótese de que o uso de bengalas dentro do bar de Crans Montana foi o que provocou o incendio en que faleceron 40 persoas. Agora investigan se o establecemento cumpría as normas de seguridade. O número de feridos elevase a 119 e aínda hai persoas desaparecidas. As imaxes recollidas no interior do bar revelan a orixe do accidente. Bengalas colocadas en botellas de champán incendiaron o teito do local revestido de espuma acústica altamente inflamable. O lume estendeuse rapidamente e devorou en minutos as dúas plantas do inmoble. A investigación céntrase agora en determinar se o bar cumpría as medidas regulamentarias de seguridade. Os seus donos declararon en calidade de testemunhas. Non se descarta que se lles abra unha causa penal se se detectan irregularidades. Polo momento, o número oficial de falecidos mantense en 40, pero podería aumentar. Aínda hai persoas desaparecidas. Esta muller leva 30 horas buscando o seu fillo. Vivo ou morto, di, pero quero saber que foi del. A cifra de feridos aumentou a 119 e hai 6 aínda sen identificar. Máis da metade están en estado crítico.
Cos hospitais suizos colapsados, 50 deles foron trasladados a outros países colindantes para seren tratados. A maioría dos feridos son de nacionalidade suíza, pero hai tamén franceses, italianos, belgas, polacos e unha cidadá portuguesa. Os españois que viven na zona din que calquera podería estar nesa festa. Contounolo Lucy, unha coruñesa que traballa nunha clínica de Crans-Montana. Jamás por la cabeza me hubiese pasado a mí esto que pasase en Suiza. ¿Por qué? Porque Suiza es súper controlado en los bares, en las casas, la seguridad contra incendios. Es una cosa que está súper controlada. Los edificios tienen puertas antifuego, es decir, hay la puerta de salida, tiene que abrirse hacia el exterior, nunca hacia el interior. Las chimeneas están controladas, son chimeneas que vienen a controlarlas cada año para ver si están en regla. Por eso me extrañó muchísimo que pudiese pasar esto en Suiza. O 112 informou de varias intoxicacións por monóxido de carbono nas últimas horas, unha na Pastoriza e outra en Melide. Os expertos recomendan facer un mantemento das chemineas e evitar queimar madeiras tratadas. Os dous sucesos que afectaron en total a 11 persoas tiveron como orixe cociñas de leña. Moi importante destacar desde o 112 Galicia a importancia da manutención anual e incluso antes de empezar o que é a tempada de frío. É moi importante que teñamos os condutos limpos, porque a feluxe das chemineas é un material que arde cando non está mantida. Iso sabe o ben Manuel, un dos poucos desenfeluxadores profesionais que hai en Galicia. Cando chega a hora nestas fechas, encenden as cociñas e non lle van. Iso é o problema que está pasando, porque as chimeneas están atascadas ou queiman certa leña que non é adecuada para a cociña. Moitos meten tacos aglomerados, iso trae pegamentos, vernices, pinturas, e todo iso vai parar á chimenea. E iso cuestión de 15-20 días está todo atascado. Por iso hai este monóxido de carbono. Xerado pola mala combustión, o maior perigo do monóxido de carbono é que é un asasino silencioso. É un gas inodoro, insípido e incoloro. Eso debemos sabelo, porque é moi difícil de detectar, salvo que teñamos un detector de monóxido, que ao final son obxectos que podemos poñer facilmente nas nosas casas, en diferentes estancias. Consellos básicos para que xuntar a familia ao redor do lume siga sendo motivo de ledicia e non de preocupación. En Madrid, 3 persoas perderon a vida e 2 tiveron que ser rescatadas nun incendio. Ocorreu nun piso do barrio de Carabanchel e as vítimas son unha muller de 90 anos e os fillos de 56 e 66. Os irmáns faleceron por inhalación de fume, mentres que a muller morreu por mor das queimaduras que sufriu durante o incidente. Os primeiros indicios apuntan a unha orixe fortuita. Terceiro día de rave no embalse del Cenajo, en Albacete. Alrededor de 5.000 persoas de diferentes nacionalidades continúan a gozar desta macrofesta ilegal. Noites de música e troula, pero sen altercados, tal e como confirma a Garda Civil, que ten desplazados á zona alrededor de 300 axentes. Aparatoso accidente a primeira hora desta tarde en Vilanova de Arousa. Un camión emborcou nesta rotonda á altura do quilómetro 18 da PO 531. O vehículo pesado é o único implicado neste accidente. Quedou durante horas no vial, provocando importantes retencións. O condutor saiu polo seu propio pé e non precisou asistencia sanitaria. Atropelo mortal esta tarde en Lugo, na parroquia de Labio. A vítima é un home de mediana idade que foi alcanzado por un camión. Segundo a persoa que alertou o 112, o condutor abandonou o lugar. Cintia. Si así é, o atropelo produceuse alrededor das 5:30 da tarde aquí, neste lugar de Labio. Foi un particular o que alertou aos servizos de emerxencia de que un camión de 2 cisternas a atropelara e posteriormente seguiu circulando. Ademais, a mesma testemunha tamén anticipaba que creía que a persoa estaba falecida e posteriormente tamén os servizos sanitarios confirmaron a súa defunción. Polo momento descoñécense as causas do sucedido e tamén se están a investigar cales foron as circunstancias de que foi o que pasou. Grazas, Cintia. Seguimos nas nosas estradas. En 2025 aumentou o número de accidentes de tráfico causados polo xabaril. Son 11 os que se producen cada día en Galicia, o último en Lugo. A grabación feita dende un vehículo dá conta das grandes dimensións dun xabaril visto ao pé da Estrada Vella de Santiago, na parroquia luguesa de Esperante. O porco bravo sorprendeu os condutores que circulaban polo lugar de Torrón, onde é habitual que estes animais focen nos prados das explotacións gandeiras.
Asusteme cando vin o xabaril tan grande. E é un peligro para todos, para o que pasan cos coches e para todo. Entonces, chegase moi cerquiña das casas, incluso ten vido aquí polo camiño, e vimos co coche moitas veces, e, bueno, que é un peligro total. E desfai moito campo. A verdade é que é de susto, porque un día destes de néboa por a mañá é que iso é un perigo, con contrasto no coche, aquí como hai néboa día sí e día tamén, é un auténtico perigo porque son enormes. Aínda que nesta ocasión todo quedou nun susto e non houbo consecuencias no tráfico, os residentes na contorna din estar fartos dos danos que lles ocasionan os xabarís nos seus cultivos. Queixanse, ademais, de que as indemnizacións non lles cobren as perdas. Todo o que indemnizan, iso non pa nada, non chega pa nada, porque, os recórdome, a última indemnización que nos lle deron aquí ao meu xenro, 1.200 euros. E había 3 hectáreas que estaban todas levantadas. Dase a circunstancia de que nos días previos houbo unha batida de caza maior na zona. Hai que ir apurando para a carta ca lista de desexos pros Reis Magos. As súas maxestades de Oriente xa se están deixando ver por Galicia, por exemplo, pola Coruña, onde reciben os nenos no Pazo Municipal ata o domingo. Os que se acheguen poden entregarlle a carta en persoa ao rei que prefiran e mesmo sacar unha foto con el. Me gustaríame pedir por Reyes un Lego, un Playmobil e un libro. O sea que un xoguete para cada rei. Sí. Es que aún no le he hecho la carta, pero la haré a la tarde. A que rei lle pides os regalos, ti? A Baltasar. Unas gafas para bucear y una cuerda para mi guitarra para poder colgármela. Creo que me porto muy bien y que me van a traer regalos. Que lle pediches? Le pedí un avión y un dron. Trouxeches a carta ou non? Sí, la traje. O vindeiro luns, as súas maxestades de Oriente percorrerán Galicia cargados xa de agasallos e ilusión. As carrozas que empregarán están prácticamente listas. Creacións artesanais pensadas para facer aínda máis máxica a súa visita. Levan máis de 30 anos dándolle forma aos soños para axudar os magos de Oriente a sorprender os máis pequenos. A inspiración dos diseños ven un pouco poñéndote na posición deles. Cando eres neno é bueno que si, por un lado, os contos, civilizacións pasadas, o tema dos animais mitolóxicos. Deseños nos que comezan a traballar xa durante o verán. Esta empresa ourensá é unha das que máis carrozas fai en España. Destas naves sairán este ano máis de 70, a maior parte para concellos galegos. Empezamos a partir do 10 de novembro a montar xa fora. Antes hai, pois eso, 2 meses e medio, 3 de traballo nos talleres, herreiro, hai o da pintura sempre artística, hai o que talla, víveno, porque isto hai que vivilo. Para que as súas creacións sexan quen de transmitir a maxia e a ilusión que esperta a tan agardada visita dos Magos de Oriente. A aldea de Nadal máis pequena do mundo, saben onde está? En Galicia, no barrio do Piñeiriño, en Vilagarcía. Son casas invisibles a primeira ollada porque só podemos velas cun microscopio. A aldea de Nadal máis pequena do mundo está aquí exposta nesta asociación cultural e veciñal de Breogán, un pequeno barrio de Vilagarcía. Bueno, un vecindario, un barrio pequeniño, entón non temos presuposto para pensar ao grande, pensar en árbores xigantes ou pensar en moitísimas luces. Entón, bueno, pois ocorreuse nos facer todo o contrario. Esta aldea creouse neste laboratorio de Holanda, da man de Adrián e Elisabeta. Só é visible a través dun microscopio e nesta construción do tamaño dunha célula atopamos varias casiñas en torno a unha árbore de Nadal. Comezou xa co ano pasado que fixemos a árbore de Nadal máis pequena do mundo. Este ano quixemos reinventarnos, non só facela máis pequena, sino que añadir outras cousas en riba desto, que son unhas pequenas casiñas que están ao redor, mantendo a árbore original no medio. Para iso necesitaron fotóns de luz e resina líquida para darlle forma, pero no seu día a día, con esta tecnoloxía, fan mediciña rexenerativa. Por exemplo, se pensamos nas arterias moi pequeniñas capilares do noso corpo humano, esas teñen a veces os tamaños tan pequenos como da aldea, e para poder replicar eso utilizamos a polimerización de 2 fotóns para estudar enfermidades. E así dende a ciencia insisten na idea de que facer as cousas máis grandes non é sinónimo de facelas mellor.
De feito, nesta microaldea tapuxeron o símbolo da paz enriba da árbore e mesmo unha pomba pousada nun tellado. Creemos que é unha mensaxe bonita, non? Dende o barrio, para nós somos o mellor barrio do mundo, non? Pois a mellor mensaxe que podemos aportar ao mundo é a da paz neste ano. Para estas non é necesario un microscopio, xa hai data da apagada das luces de Nadal de Vigo. Será o domingo 11 de xaneiro, a unha hora aínda por desvelar. Unha vez que se apaguen, as luces de Vigo que se acenderon o 15 de novembro deixarán atrás case 2 meses seguidos prendidas. Na cidade será o final oficial desta campaña de Nadal. Pero mentres, aínda podemos seguir gozando do Nadal. En esta recta final a Rosca de Reis é a protagonista. A conta atrás para o Día de Reis notase nas confeiterías, cos obradoiros traballando sen descanso e o seu recendo invadindo as rúas, a rosca volve ser a protagonista destas datas. Nestes días de xaneiro, máis de 1000, quizáis máis de 2000. Porque este 12 se converte en obxecto de desexo para moitos e por iso hai quen opta por encargalo con antelación. Para evitar las colas mucho más grandes, sí. Lo compramos antes, lo congelamos y se saca para ese día. E quen prefire achegarse directamente e guardar a súa quenda na ringleira, armados de paciencia para levar a súa rosca preferida. Estou aquí a cola esperando, non tiña encargado e aquí estou, hasta que me toca a cita. Levo aquí casi unha hora. Está máis rico que os demais. Algo debe tener, si no, no hacéis la cola. Que é artesanal, é totalmente natural. As que non se verán na Coruña este ano por primeira vez son estas típicas ringleiras ás portas da confeitería Glacé, pechada en setembro despois de 60 anos de actividade. Pues yo éramos de Glacé. De momento non lo voy a echar de menos. Está Flori, que es así que suelo comer bastante del roscón de ellos, pero no sé qué decirte, o sea, es una pena, pero las tradiciones parece que no, pero siempre gustan. E a tradición da rosca de Reis mantense viva, por iso as pastelerías estes días están a ser o epicentro do sabor máis agardado destas datas. Aquí temos o concurso de Miss Vaca. Hai tamén certame de beleza de polos e agora chega a competición das galiñas mellor vestidas. Son imaxes de Honduras, onde, ademais de premiar a beleza das pitas e da súa vestimenta, reivindican a importancia cultural que teñen en concreto no municipio de Tatumbla, un nome que precisamente en lingua indígena significa abundancia de galiñas. A raíña da feira, por certo, leva un premio e o máis importante, líbrana de acabar na pota, que non é pouca cousa. Tempo para saber que teñen preparados do lugar. Sei que como sempre, teñen artistas de primeiro nivel, pero polo que vexo, o que temos é unha cara nova, Galloso, de feito moi nova. Compañeiros e compañeras dos servicios informativos, aquí andamos os de Luar, hoxe con estrea de presentadora. Nayara, boa noite. Como estás, Nayara? Boas noites, Galloso, boas noites, futuros compañeiros. Aí está, hoxe estrease presentando Luar. Nayara, a ver, que artistas temos hoxe? Pois mira, Galloso, hoxe temos Mano Tenorio, Verónica Romero, Touriñán e todos os recanteiros. Caramba, temos o Rancho de Reis das Cortellas, a Miramar Orquestra e a Nayara, que hoxe é presentadora do Luar. Vale, listo todo. E temos que darlle as grazas por celebrar connosco a chegada do novo ano. O 19,9% da audiencia tomou as uvas cas badaladas de fin de ano da Televisión de Galicia desde a Praza do Obradoiro. A TVG pechou o último día do ano cun 13,6 de media e un 17,7% no prime time. E grazas tamén por escoller a Televisión de Galicia para informárense no primeiro día do ano. O telexornal Serán foi onte líder na súa franxa cun 14,7% de audiencia. Grazas. Son dos produtos máis vendidos. Vanse cumprir esta fin de semana 16 anos da apertura ao público do que aínda é o maior edificio levantado polo home, a Torre Jalifa en Dubái, un monstro de 828 metros de altura. Para facermonos unha idea, é tan alto como 3 veces a Torre Eiffel. É tan alto que nun día despexado din que pode verse desde 100 km de distancia. Equivale tamén a 2 veces o Empire State de Nova York. Como curiosidade, ten ascensores ultra rápidos que poden subir ou baixar medio kilómetro nun só minuto, 10 metros por segundo. Non me digan que non mete medo, pero que beleza de edificio. Feliz fin de semana.